Imos aprender a xogar ao bongo, un xogo de encaixe no que en 9 rondas cada xogador debe ter a colección de xemas máis valiosa. Na caixa temos un reloxo de area, as pezas de xogo, os taboleiros, un marcador de roldas, un dado e unha bolsa que contén xemas. Comenzaremos preparando o marcador de roldas. Para eso, na nosa bolsa de xemas buscaremos as xemas de cor azul e as que son de cor amarelo. E as iremos colocando en cada un dos ocos que temos asignados para que queden as xemas. Así teremos preparado o marcador para as 9 roldas. Tamén contamos con 36 plantillas de xogo. Cada plantilla ten 2 grados de dificultade. Para colocar 3 pezas ou para colocar 4 pezas, sendo estas últimas as máis difíciles. Cada un dos xogadores vai recibir 12 pezas como as pezas dun Tetris distintas, que serán as que logo terá que colocar no seu taboleiro. Antes de comezar a xogar, tamén debemos coller o reloxo do tempo e o dado. O dado, nas súas caras, ten diferentes ilustracións que coinciden coas que temos na esquina do taboleiro, que nos van a indicar as pezas que temos que coller cando lancemos o dado. Ademais, tamén teremos a bolsa de xemas cerca. Dentro da bolsa de xemas temos xemas de 4 tipos distintos. Os rubís de cor vermello van nos dar 4 puntos. Os zafiros de cor azul 3 puntos. As esmeraldas de cor verde 2 puntos. E o ámbar de cor amarelo 1 punto. Esta bolsa estará pechada. Cada xogador xa coas súas pezas colle un taboleiro do centro da mesa e o coloca xusto diante del. O xogador inicial tira o dado e mira o debuxo que saliu. En función dese debuxo, collerá as pezas que se indican. Cando todos teñan as pezas diante, daremoslle a volta ao reloxo e teremos o tempo que marca o reloj de area para intentar montar a nosa figura. O primeiro que consiga facela berrará o bongo. O resto dos xogadores, se o tempo inda non rematou, pode seguir tentando facer a súa figura. Se ningún xogador conseguira completar a súa plantilla no tempo, poderíase poñer o reloxo unha segunda vez. Cando xa todos completaron a súa figura ou se acabou o tempo, chega o momento de coller os puntos. O xogador que foi o primeiro en decir o bongo collerá a primeira xema de cor azul do marcador. O segundo collerá a figura de cor ámbar. Despois, o primeiro xogador, sen ver, meterá a man na bolsa das xemas e sacará unha segunda xema que sumará os puntos que colleu no marcador. O segundo xogador tamén. Se hai máis xogadores que foron quen de completar a súa figura mentras non acabou o tempo, inda que non levan as xemas do marcador, poderán meter a man na bolsa. Se non conseguiron completar a figura durante o tempo, non levarán nada. Seguiremos xogando así durante 9 roldas, completando as figuras e o primeiro que fai dicindo o bongo. Cando se acaben as xemas no marcador, rematará o xogo. Cada xogador recontará os zafiros en función da puntuación que está aquí no marcador. Lembrade, pola ámbar un punto por cada unha delas, polas esmeraldas 2 puntos por cada unha delas, polos zafiros 3 puntos e 4 puntos polos rubís. O que teña o maior tesouro será o gañador.